Campo de Figos é unha instalación sobre o empoderamento a idea de poñer a maxia no centro neste século, nesta Galicia futura. A instalación consta de 555 pezas de figos bulbas que saen da parede. As meigas, na tradición popular, dicíase que se colocaban debaixo da sombra da figueira para recibir o poder máxico da sustancia que emanaba da mel dos figos. Unión de empoderamento feminino, de traer a vulva ao centro do espazo e tamén a idea de lexitimar a maxia, o que está oculto, a través da figura das meigas. Tamén traballo coa sombra da figueira. Cando metes os teus pés nas pegadas, o que acontece é que se activa unha célula fotosensible que activa unha luz e proxecta a túa sombra enorme diante de ti como unha invocación ao empoderamento.